a todos. Aquí estamos no mellor programa de cociña do mundo mundial, ou polo menos no que cociña en directo. Estou aquí divinamente con este público de Oza Cesuras, que lle vou dedicar un aplauso para eles, que me di que están morrendo de fame. E temos unha comunidade nas redes sociais que nos podedes seguir, @voltascoprato, tamén chulísima. Pero para poder comer teremos que chamar a alguén, digo eu, non? E quen falta aquí? Os cociñeiros! Un forte aplauso para Xulio Mato e Lucía Vázquez. Que tal? Moitas gracias. Que tal, rapaces? Como estades? Moi ben, e ti? Eu moi ben, desexando estar aquí con vos, que desde o verano non vos vía por aquí. Sí. A ver, contadme, eu con Lucía creo que non coincidí aquí. Eu creo que non. Pois mira, que alegría. Tedes ganas de cociñar? Claro. Hombre. Pois entón non vimos perder máis tempo. Imos ver que nos trae Elena de Oza Cesuras. Eu son Elena, son de Oza Cesuras. Eu quería saber como fan os cociñeiros con a cerveza. Eu fajo polo á cerveza. Primeiro, doro un pouco polo. E boto de dorar con unha cebola, un pouco allo, boto a cerveza. Añallo de un pouco de tomate. Buenísimo. Riquísimo. A ver, os cociñeiros, que ideas dan máis aparte desas? Un saludo para todas as miñas netas e os meus fillos e xenros. E demais familia. Un besiño moi grande para todos. Moi ben! Polo cervexa, di Elena. Cervexa. Creo que cociñamos pon con cervexa neste programa. Non sei se ti fixeras un día unha torta, me parece. Eu fixe unha torta e unha salsa de queixo con cerveza e hoxe vou facer unhas costelas a cerveza ao final. Ah, ela xa vendeu a súa receita, costelas a cervexa. E fronte a iso, que nos propós? E vende cervexa, polo que vexo. E vende cervexa. Despois explicamos xa polo miúdo que tipo de cervexa ides empregar e as bondades todas da cervexa, que igual é un pouco descoñecida na cociña. Moitas. É moi aromática, é moi boa de reducir, logo se lleva por alcohol, porque ten pouco alcohol. Ajá. Eu vou facer un pastel. Un pastel. Un pastel inglés. O sea, de carne. É o país que máis cervexa bebe, seguro. Sí, e os alemáns andarán aí. Non, pero me refiero a cervexa tibia esa que non se ha tragado, pois nós vamos a facer. A mí non me gusta a cervexa tibia. A mí sí. A mí me gusta a fría. A beber fría. Bueno, pois eu tiña aquí unha fría que vou utilizar e vou facer un pastel, vou utilizar esta peciña de croca, De croca, unha moi masa rico. follada, unhas verduriñas, e despois vamos a botar unhas amendoas por riba. Moi ben. Moi rico. E ten unha boa salsa farás tamén, non? Claro. De cervexa Vamos a negra. reducir a propia cerveza. Vamos a estufar as costelas na cervexa e despois esa cerveciña xa vai ser a que nos faga a salsa. Bueno, pois eu creo que temos dúas propostas ben fortes, non sei na casa o que pensarán. Nada, pois empezamos a cociñar. Imos empezar con Lucía, a ver que nos prepara aquí. Mira. Churrasco. Pois sí. Moito presta neste país o churrasco. A típica tira de Que pouco lle hai que churrasco. facer. A ver, Imos cortala así en dúas muelas. como dixete, de dúas muelas. Sí, bueno, a 2 osiños por trozo. Vamos a darlle Unha aí. ración, unha boa ración. Claro, sí, unha racionciña xeitosa. Cortamos así. Vou quitar isto de aquí para que vexan ben na casa, e onde xa podo poñer. Donde queiras, porque ímola empregar enseguida. De seguidiña, vale. Entón, moi sinxelo, pona por aí onde che veña Mira, mellor. aquí mesmo. Entón, comezamos marcando a costela, non? Eso é. Vamos a dourar a costela ben douradinha. Esta é unha receta super sinxela. E, de feito, os ímola facer con cerveza preta, oscura. Valería tostada, se o queremos máis suave, podería ser unha pilsen, unha loira, unha cerveza... Bueno, xa sabemos, desas de todos os días. Pero esta cervexa non é máis amarga. Efectivamente, é máis amarga, pero tamén ten máis azúcares. Entón, Iso vai que nos fai- dar un punto de complexidade no sabor. Como é que diste umami esta? Como dices as cousas? Umami. Máis umami. Xa se está rindo Xulio. Umami. Vale. Madre mía. Entón, marcámola ben. Marcámola ben. A ver, a xente na casa, que opinará desta receita? Que nos chame, non? Claro. Temos un teléfono 664-483419 que podes chamar para opinar, para darnos as vosas receitas e tamén, como non, para gañar cartiños, porque temos aí un concursiño bo que repartimos 100 euros. 50 euros nunha chamada E 50 doutra. que ven moi ben para ir á compra e facer estas receitas. Claro. Na televisión da cervexa. Na televisión da cervexa. A mí gustame moito esta receita porque ora no verán, que non facemos tanto churrasco porque... O verán onde vai, Lucía, non xa... salimos tanto afora a facer churrasco porque empezará a chover. Claro. Se temos un pouco de sorte, ainda tardará unhas semanas. Aí que se che agarra.
despois podemos seguir comendo costela, que é riquísima e ten un prezo moi asequible. Non pasa nada, que se Non agarra se un estará poquinho. pegando, non? Estás te poñendo nerviosa. Non pasa nada. Ora, aquí temos un pouco de drama. Que se agarre un pouquiño, porque despois coa cerveza desglasamos. Bueno, deixamos con Xulio, vale? Pelexando coa costela. Moi E vamos ben. ver que fai Xulio. A ver, Xulio. Hola, Rocío. Que Pues mira, que me ofreces? Bueno, encántache esta canción, verdad? va, me flipa. Pois a mí sí, porque escollina eu, porque se descubrín que hai un xénero de música andina que me traen tola. De cumbias andinas. Cumbias andinas. Cumbias Madre. andinas. Eso é Perú, non? Fantasía, puro Perú. Bueno, pues mira, contoche. Este prato originalmente o que fai é un guiso de tenreira. Pero nós tendo as tenreiras que temos aquí, que teñen unha croca estupenda, que vamos a facer simplemente, vamos a saltear un pouquiño, vamos a retirar, vamos a facer toda a pastramada, que vamos a facer toda a salsa, todas as verduras e todo, e no último momento vamos a incorporar. Vale. Vale, para que non nos quede, Entón, ahora imos a retirar tamén para que non se pase. Para que Efectivamente, quede vamos a aí. sacar xa. Mira, xa temos. Vou-me apartar porque estou aquí que parece que estou en lluvia de estrellas. Sí, estás. Veño para este lado. Non se me ve co fume. Ves peinada para lluvia de estrellas, Sí, verdad. Vou facer a Rita Hayworth hoxe. A ver, que me cae a carne todo. A ver que non vexo. Estás aí? Ah, Por que non se me veía co fume, Xulio? madre mía. Pero isto retende. Entre un que lle ten medo... Ponte vai, que xa te... Veña. Entre un que lle ten medo... Eu xa como así. Home, claro, que así se estaría É para que comer. esta hora presta. Mira, xa temos aí. Vamos a botar un alliño, vamos a botar Vale. un par de cebolas picadas, que xa temos aquí Allo, unha. cebola, bueno, todo bastante Cebola, sinxelo que cenoria temos a man na e casa. uns champiñóns. Eso, esto aí, que se non temos Cenoria e champiñóns e champiñóns. queremos botar outra cousa, botamos ya, Claro, a verdura ti- que máis nos guste. Ti despois no pastel ti botas as verduras que máis che Eso presten. é. É a carne que máis... Podemos utilizar unha carne picada, podemos utilizar polo, podemos utilizar o que queiramos. Vale. Importante, arrimaría sempre unha masa follada, que eso sempre... A masa follada deste Verdad, programa Lucía? gustanos moito, porque somos de masa, porque eso pois presta, pois rende. Home, claro. Esto, mira, Pa familia grande. con esto que calquera persona un papa, vamos a Claro. hacer un pastel para 6 persoas, por lo menos. Claro, é económico tamén, Claro. porque mellor, pois mira, a tenreira pois é un poquinho máis Tenreira, cara co claro. porco, pois así arrimándolle unhas cousas xa hoxe en faz. día é todo caro, pero temos que intentar, pues, comer produto bo, estiralo, e así comémoslo todos. Pois moi ben. Vale, entón mira, xa temos aí a cebola, que xa empeza a desgrasar un pouco, que desgrase un pouquinho todo que temos aí agarrado da croca. Vamos a picar un par de zanahorias. Moi ben, parece. Bueno, pois imos chamar a convidada, que che parece? A Porque eu min, quero que veña a genial. ver, bichear desde o principio a receita para que entenda ben e nos conte tamén a que fai ela de polo. Efectivamente. Pois veña, que pase a nosa convidada. Un forte aplauso para Elena de Oza Cesuras. A ver, veciños. Ven por aquí, Elena. Que tal? Moi ben. Mira o que está facendo este home. Sí. Vaiche facer un pastel de carne. Inglés, Ti probaches algunha vez unha cousa desas? Non. Gusta Un pastel. A tenreira, sí, Sí, gusta pues moito. mira, vamos a utilizar unha croca. Vale, vamos a utilizar unha croca, que xa temos aquí marcadiña, verdad? Porque ti dicías no vídeo que facías polo a cervexa. Claro. E así máis con cervexa que faz? Faz algo máis? Pois, Además de bebela. botolle tamén aos guisos, algún tamén, algo aos guisos, máis. Dicíasme antes que hai veces que non tes viño, pois emprar a Claro, cervexa. cerveza. Que fai Como tamén a a carne en cerveza casa. úsase para moitas cousas. Sí, a cervexa ademais, ademais- a xente que non lle gusta o viño queda máis suaviño o guiso. que a Exacto. Miña nai bota as ameixas a veces. Claro. Que fago as ameixas que me saen. E sale a espumiña así perdida tan ricas. Elena, cal prefieres para cociñar, a rubia ou a negra? Eu é a rubia. Eu a rubia. Eu vou utilizar rubia tamén, mira, tío aquí Mírate que ben, que xusto lle vai por Xulio. Unha cañita, tiña aí. Mira, vamos a botar os champiñóns tamén. Se foran champiñóns, por exemplo, conxelados ou en conserva, o que temos que facer é botalos o primeiro de todo, para que solten toda a auga. Ai, sí, porque este veñen- Claro, este non nos vai soltar auga, eh? Vale. Entón, se o ponemos aí, vamos a facer un refoadiño, porque despois no forno vais a seguir cocinando tamén. Non. Pinta ben, non? Sí, Pinta o olor é tan rico. Claro, isto vai aí, A ver mesturado como despois vai. ca carne, cando teñamos, vamos a facer vamos a guisar a verduriña un pouco, e se vamos a mesturar despois con esta carne, e o que vai ir dentro da masa follada vai ir para o forno. E a cervexa en que momento lle vas botar? Vamos a botar aquí, para axudarnos a levantar todo isto, vale? Cando Vale, vai axudar un poquinho a Para cocción, desglasar. para levantar todo, eso é. Para ablandar un poquinho máis a verdura. Moi ben. Pois moi ben. Tapas, é moi bom. Vamos a botar un A apariencia ten a boa. Sí, sí, Mira, sí, iso lle sí. vai botar. Xa o olor. Vamos a botar un toquiño ahora e un poquinho... Mira, mira, Una vez mira, que mira, se mira. cocía, vamos a Xa botar. como ferve xa. E aí xa se vai todo o alcohol, Sí. non? E xa Sí, poden sí. tomar os nenos. Ah, os nenos. Claro, bueno, os nenos é millor
Se pensamos no alcohol, é mellor que non teña alcohol. Que non teña alcohol, pero Podemos xa utilizar unha encima, cervexa sin alcohol. Sí, que saen moi ricas ademais. Porque nunca chega a evaporar o total do alcohol. Vale. Tampouco lle vai pasar nada aos nenos, porque por ese 0,0 algo de alcohol que lle quede. Sí, pero si queremos ser... Bueno, tamén pode Tiquismiquis. axudar a que dorman unha boa siesta. Non pasa nada. Bueno. Non íamos pronunciarnos neste horario sobre ese tema. Bueno, pero retiro dito. Mira, xa levantou todo, mira, está a pota limpiña. Non sei se se ve na casa, que está todo Esa está a limpiña. salsiña gordiña. E agora que vamos a facer é botar o resto da cervexa e deixar que reduza toda. Sí. Moi ben. Leva un bo trago de cervexa, Leva. Esta non vai ter tanta complexidade, Leva máis pero... que a botella de pequena, de cerveza. Sí, leva máis ou menos como un pouco máis dun quinto, o sea, uns 250, máis ou menos, Moi ben, pois deixamos isto chup e imos ver que fai Lucía. Vamos. A ver, aí te queda, Hola, Xulio. Lucía. Ven por aquí. Que toca hoxe. Teño aí unhas costelas, as marquei, como ves están douradiñas, despois saqueinas e marquei tamén ese alliño, puxenlle unha folliña de loureiro e agora imos botarlle cerveza. Es que ela empresa negra. Cerveza negra. En cantidade, A cerveza Sen negra. Ela non lle chora. Nada. Non lle choro, mira que espectáculo. Nada. Mira que espectáculo, que espumiña fai. Porque ahora isto vai cociñar aí chup lento e largo rato, Mínimo, Canto tempo? Mínimo 2 horiñas vai querer seguro. Pero hasta que este ben tenro, que pinchemos... Vai chupar. Ai, para que se desfaga e saia así Exacto. oso. Entón a cerveza reduce moi Que mala ben. que coller a costilla. Eso é, ben blandinha. Para comer limpiño. Cos dedos. E agora, para Nada de facer un finuras. Nada de finuras, no, o churrasco hai no que comer así. Mira, que che parece que empregue cervexa negra? Probáchela alguna vez. Con cerveza negra nunca. A ver, aquí non é verdade que aquí non a bebemos tanto, pero sin embargo, para usos gastronómicos está moi ben. Podes facer un pastel riquísimo e a min gustame moito para estas carnes, para as carnes grasas, porque ten ese amargor que lle contrasta. E agora vamos a botar para darlle así un toquiño máis diferente, unha boa cullerada de mel. Mel. Pinta moi ben, Aí vai. Isto tamén recende, Sí. É un que sei eu. Que o que faz ti? Un que sei eu que lle encanta a mel. Quen? A quen? Ao meu marido. Está aí o teu marido? Está aí no público. A ver, que son Manel. Onde está? Aí vai. É o de rosa. Ai, aquele é o que dicía. Aquele é o que dicía antes. Hai que ir prendendo a sartén. Cando estábamos empezando o programa. Este vai ser o primeiro en baixar a probar. Despois al final probamos. Cociñando quedase solo, Como se chama? Carlos. Carlos. Gustacho que cheiracho... Sí, chégache. Carlos... Encántalle a cociña. Anota, que despois ten o que facer ti na casa para facerlo a Elena. Non digo nada. Cena romántica este fin de semana. Exactamente, con velas e con todo. Bueno, pois moi ben. Ti así como os ves? Eu vexo de maravilla. Cal che chista máis? Así entrache algunha máis polo ollo das dúas? Mira, de momento non che podo dicir moi claramente porque de momento os dous teñen moi ponta pinta. Ese ten moi boa pinta, pero despois a ver como sabe. Hai que probar. Hai que claro, probar. Polos ollos entra moito, Todo pero hai. despois... Como din os meus fillos, como a abuela nin... O sea, que como o teu non vai estar. Como o teu polo xa sabes que non vai Home, estar. eso seguro. Pois tens que traernos un día un tupper. Elena, Mas ben ele. máis ben el. Despois falamos con ele, a ver se me dá tempo. Pois, Elena, vouche pedir que te sentes e Vale. imos contarnos, mentras tanto, algunha cousiña a Galicia, Vale. Hoxe, cociñamos con cervexa. En Galicia, a cervexa ten moita máis presenza do que ás veces pensamos. Nos últimos anos, é unha das bebidas máis consumidas nos bares e nas casas. De feito, segundo datos de hostalería, en Galicia bébese unha media duns 50 litros por persoa e ano. Bueno, hai algúns que suben a media. Por iso, por visto, a primeira cervexa que se fixo en Galicia temos que agradecerlle a un rapaz alemán que en 1808 abriu unha fábrica na Ponte Gaiteira, na Coruña. A primeira de moitas. Pero ollo, que a cervexa non é só para mollar a palleta. Na cociña tamén ten o seu aquel. Deixa a carne máis tenra ca un conto da avoa. Fai que as luas saran crocantes e se lles botas imaginación, ata pode acabar nun bolo de chocolate. Hoxe utilizámola nunhas saborosas costelas de porco e nun pastel inglés de cervexa e verduras, que non podedes deixar de probar. Veña para a cociña e contádenolo en @avoltascoprato. Xulio,
Como vas? Moi ben, moi ben. Boa, isto xa mellorou, mirade como reduciu. Aquí non hai Quedan trampa, na casa, non hai, Está todo en tempo real, isto non é maxia, Que de aquí non hai momento. maxia. Mira, vamos deixar que reduza un poquinho máis e mentres o que vamos a facer Ai, é encántame esta canción. empezar a montar. Ahora, cando É reduza- Ráfaga. Ti coñeces É a Ráfaga? Funos ver aí a mesa, encantoume. Moi majos, un bico Ráfaga. Un bico, Ráfaga. Que ten moita testeira, pero xa sabes que non. Eu son, adapto-me a todo, eu son moi festeira, sí, é verdad. Porque criei-me Bueno. neso, entón... Mira, vamos a deixar que reduza un pouco máis antes Vale. de ligar ese recheo e vamos a empezar Vale. a montaxe. Mira. Entón isto ven sendo casi como unha empanada, non? Vamos a facer como se fora unha empanada de masa follada. Ajá. Entón, mira, vamos a colocar Vale. aquí ben. Aquí chamas pastel Masa. inglés, pero Por que? por agora vexo un pouco Porque fan empanada. os ingleses sabes que son moi de chamarlle todo seu. Parece que dá un pouco de categoría. Vai máis. Bueno, escoita, unha empanada ten máis categoría que un Sí, pastel sí, inglés. sí, pero hai xente así Pero que bueno. con se Mira. elevada di pastel inglés. O que vamos a facer é pinchar aquí a base. Pinchamos para que non nos ben. medre. Moi Vamos a ben. deixar estes bordes porque despois vamos a utilizalos para sellar ben. Vale. Tamén se pode recortar para facer decoracións ou non? Claro, sí, sí, sí. De feito, a ver se nos dá tempo de facer algunha, vale? Ah, vale, vas te poñer creativo. Home, A ver si temos tempo. Veña, vamos a ver como vai isto. Mira, sí, ahora xa lle podemos botar. Xa non ten prácticamente agua, vamos a botar un par de culleriñas de Fariña. Isto que é para espesar. Claro, porque vamos a facer unha veluté, vale? Vamos a utilizar un poquinho de caldo e un par de culleres de fariña. Vale. Botar así. Fariña e triga normal ou Fariña de trigo maicena? normal. No, fariña de Vale. trigo normal. A maicena para botala deberíamos disolvela, porque senón fai nos Fainos, grumos, vale? claro. Entón vamos a deixar que se cociñe un pelín, uns segundos. É o que che dixen, agora, cando lle botemos o caldo e teñamos a salsiña espesa, é cando vamos a reincorporar a croca de novo Vale. pai. Moi ben. Hai que ben a recende. Hombre, pues isto é... Todo isto é o recheo, despois do pastel, despois eso, cubrimos e a forno. E cando ibas botar a carne? Ahora, tan pronto teñamos isto ligado, volvemos a carne para aquí. Habrá que deixar que espese un pouquiño, non? Claro, ahora, isto tan pronto ferva espesa, eh? Vale, pois nada, deixo-te aquí e vou con Lucía. Moi ben. Vale. Eu avisote cando vai a pechar, vale? A ver, Lucy, Mira que ton teñes esa tamén aquí, é Rocío. cumbia andina. Cumbia andina. Ti tes un maestro xaponés, pero eu agora teño referentes andinos de repente. Bueno, está ben tamén. Non sei como se chama, pero... Fan. Cando acabe con Xapón, pum, pola. Mira, isto xa está... Oh, xa ten un coloriño, aquí xa houve un pouco de máis, Hai un pouco de maxa. Vale. Recordamos, botoulle aí a cervexa negra e na pouco máis, non? Antes tiña o loureiro co allo, Exacto. reducir eso chup, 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 chup. Mira que E temos blandiño. esta salsa preciosa que ven pule e xa eu xa lle meti o dente. Tenriño. Si xa se quita casi o oso. Sí. En canto quente un poquinho máis, que se poña así un pouco de máis de chup-chup e as gelatinas tal, xa salen os osiños solos. E aquí apartei un pouco de salsa para que reduza aí, a ver se nos colle... E a salsa que é? De un pouco desta, un pouco solo desta. reducir. Sí, Vale. Isto é todo a cervexa que empregamos, solo reducida con xugos da carne. Que cervexa era? Era unha cerveza negra. Pois pregunta de concurso. Que cervexa emprega Lucía na súa receita? Cervexa negra. Repetimos. Que cervexa emprega Lucía na súa receita? Cervexa negra. Pois chamade 664 48 34 19. Fácil, E agora? xa fácil, Mira, vou facer unhas pataquiñas para acompañar, porque non hai costelas en patacas. Non hai Lucías en patacas, dirás. En máis Porque sempre cocidas. nos trae unhas O meu patacas no é a bolso, como pataca di ela, por si cocida. acaso. Xa traía cocida. Pataca Cocidinha cocida, vale. e coa pel, en plan cachelo. En plan cachelo. Entón, agora vamos a poñer, mira, Pero trae unha chea de especias. Efectivamente, allo en pó, Allo, cebola en pó, un pouco de estragón, estragón. pimentón. Pero sí que non emprego eu nada. No printer hai outras cousas porque dixestes-nos outras cousas, Lu. Sí. E agora cambiou de idea porque veo aí que tiñamos Porque algunhas e outras non, e dixo, pues, Había eu creo, moita variedade, efectivamente. É que eu son moi fan das especias. Xa Un por pouquiño eso. de cayena, Cayena. un chin. Ves, pois eu, por exemplo, estragón non emprego nada porque nunca o sei en que empregar. Vexo os botes e nunca os merco. Pois mira, o estragón é un gran descoñecido, pero é moi rico, Ten un para aroma así como moi fresco, ten un puntiño fresco. Eu gustame moito o ourego, pero tamén me gusta moito o estragón. Eu creo que son bastante complementarios. Claro, non tiñas ourego e sustituíchelo É por sustino estragón. por estragón, Pois mira, efectivamente. un truco tamén. Mira, untei esta fonte con manteiga. Vale, imos coller o teléfono, Moi ben. que nos están chamando. Hola, Anita.
Hola, buenas tardes. Que tal, Anita da Lanzada? Como estás? Bien. Bueno, me estupendamente. Mira, estánche gustando as receitas de hoxe? Sí, estou aprendendo tamén, sí. A cal che ten mellor pinta? Bueno, non se pode dicir, hai que probar. Hai que probar. A ver se algún día vou a probar tamén. Pois estás que vir un día, claro, a mandarnos unha receita. Estás invitadísima. Gracias. Estás atenta ao programa? Sí. Pois a ver se é verdad. Por 50 euros. Que cervexa usa Lucía na súa receita? Negra. Moi ben. 50 euriños que se van para aí. Un aplauso para Anita. Anita, mandamos un bico enorme. Gracias por vernos. Gracias por ver. Espero que nos sigas no Instagram, ¿eh? Sí, claro. E que copias... Que somos... Estánme chivando aquí que somos 17.000, casi 200. Xa lle pasamos ao lugar. Que che parece? ¡Qué barbaridad! Bueno, maravilloso. Bueno, pois moitísimas gracias por vernos e por seguirnos. Un bicazo moi grande, Anita. 50 euriños que van para aí. Moitas gracias. Hasta logo. Hasta. É que é unha maravilla que nos quere a xente. É unha maravilla, a verdad que sí. Verdad? Eu vexo como o público despois como vos abraza, vos dá bicos. Sodes moi queridos en Galicia. Temos o mellor público de Galicia, que non voltas co prato. Os mellores seguidores. E síguennos, A mí outro día parou unha señora na plaza para saludarme moi agarimosa e de paso díxome este Xulio, claro, sempre lle achega unha masa de hojaldre, receita. E mira, tal cual. Cabrón, así. É moi pillo, porque sabes É o moi qué? Porque pillo, ven todos os días. É moi que liado. Sabe o seu truco, é o seu don. Vamos ao forno. Imos ao forno. Que lle puxaches? Que nos estaba tendo manteiga por riba. Un pouquiño de manteiga por riba. Porque o do calique non atendo. Manteiga. Moi ben. E canto tempo? Tempo de temperatura? Pois mira, xa sabes que eu son das que sempre digo hasta que este douradillo. Pero eu creo que 15 minutos a 200, 250 ao máximo do forno. A todo queda o forno. A todo trapo. 15 minutos. Bueno, están cocidas, o sea que Están cocidas. feitas van che quedar. Solo é para que queden crocantiñas. Vale, pois aquí isto xa está. O peixe está vendido. Efectivamente. Vou con Xulio, a ver que Pues está facendo. mira, Ai, acabo de tamén poñer tes que ir a ao tapilla, forno. ves, mira como está isto. Moi ben. Ves? Temos xa o recheo dentro Está das túas masas. reducidiño. Sí. E agora no Sí, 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 forno, sí. chuc, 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 máis Temos ainda. aquí, claro, no forno o que vai facer é unirse todo, pero estas asiña espesiña, ves? Claro, isto non vai romper a masa ni nada, No, porque no, se no. eu fago na casa estaría pensando, vai me romper, que está moi rompe, líquido. no rompe que está aquí dentro. Vale, vale. Igual me rompe a mí cando desmolde, que eso... Ah, eso sería épico, Pero, hombre, claro, eso sería unha máis. Entón simplemente Un selamos clásico así. de Xulio Mato. Simplemente selamos así. Ai, quedou moi líquido. Vale. Bueno, pues se esparrama non importa porque isto é para comer con tenedor e cuitelo, eh? Sí, home. Que seguro que está riquísimo. Vale, témolo así, e Podemos despois ahora mollar con con este pan resto tamén. de... Claro, con este resto que temos aquí de... Podemos mollar con pan. Claro. Estos restos que temos, utilizámonos para Para fazer a decorar. decoración que queramos. Primeiro que vamos a facer é pintar. Pintar con ovo. Bueno, como unha empanada clásica, Eso, máis ou claro. menos, non? Pintamos con ovo. Unha empanada clásica, pero bueno, a única diferencia que ten os talancos de carne máis grandes Sí. e leva pues, outra verdura, porque, por exemplo, é moi raro aquí topar unha empanada con zanahoria. Sí, e fixeime que ti non lle botaches chícharos, que moitos pastéis destes ingleses botanlle chícharos e a carne. Chícharos leva apio, pero bueno, a min non me gusta topar dentro os chícharos, non? Eu tampouco son moi de chícharos. No. Bueno, Entón, mira, como, vamos a facer pero... ahora isto temos o forno a 200 graus e vamos a meter entre 15 e 20 minutos, como ben dixo Lucía, hasta que vexamos que está douradinho. Vale, non lle fas decoración, entón, non? Vai Non me aparecer dá- non me dá despois. moito tempo, igual aparece algo despois, sabe? Vale, recórdame o tempo de temperatura. 200 graus entre 15 e 20 minutos. Vale, 200, 15, 20. Vai para o forno, e agora Pois que vou moi facer ben. vou saltear aquí unhas amendoas que teño aquí xa moídas. Ai, para Vamos decorar. tostar un poquinho e vamos a botar despois por Vale, pois mentras faz eso, vou falar co Moi público, ben. pareceche? Perfecto. Ala, pois moi ben. Aquí veño con a miña amiga Lena que está deseando comer xa, Dios mío. Ai, eu xa o olor xa rebenta. Aí estás o micrófono. Sí. Bueno, que? Estiveches deliberando? De momento, teño moi boa traza todo. Eu, claro, aquí ao público chega o aroma, O máis a aroma. cociña de Xulio. Por iso ten Claro, tantos que partidarios, claro. Xulio, estou me dando conta. No, chegan os dous, pero ten un olor ben pa aquí riquísimo. Riquísimo. Vales facer na casa? Sí. Cal vas probar primeiro? Pois non sei, depende tamén do que me dixa o meu acompañante. A ver, como era que se chamaba? Carlos. Podemos ir un da Carlos. Que lle dirección. gusta calquer. El tamén é destes que fai platos variantes. Danos que tempo non ir un da é... Carlos ou non imos? Estou preguntando aquí se me mandan subir ou non subo.
Non me escoitan. Non é igual. Darános tempo de subir un da Carlos ou non nos dá tempo a preguntarlle ao marido? A ver, Carlos, que eu debecía por coñecerte. Que receita vai gañar? Así breve. De momento eu non sei, a ver, as dúas teño, están moi ben. Cal vas probar primeiro cando acabe o programa? A de Xulio, despois... A de Xulio porque che queda máis cerca, non? Bueno, pois, a ver se é verdade, estarei atenta. Imos ver. Vente comigo. Imos ir ao forno, aquí con Xulio. Gustalle moito cambiar, facer cousas novas. Gustolle cociñar? Sí, moitísimo. Despois ao final falamos. Gustalle A ver. moitísimo. Mira, está sonando aí o meu, Está sonando aí o... Vamos a sacarlo. O cabrito. A maxia hoxe fixo hasta decoración. Mira que bonito queda. Pintón, Color. Mírate, Paqui, que te vexo unha casa Bonito guapa. queda. Que rico. Bueno, Por aquí. é que lle puxeches? Puxille, home, xa que estás hoxe aquí con nós, Esa. dedicamos a voltas con prato, Rocío. Rocío, que pelota. Que pelota. Home, Esa claro. para que lle mandemos Que conste que me dixo, poño Rocío. Mira, os nosos secretos non nos contes. Vale? Vale. Bueno, então ahora vamos a intentar desmoldar aquí. Vamos ver si se desmolda. Ahí está. Bueno, moi ben. Moi ben, de momento moi ben. A ver a cortar. Vamos a ver Ben. se non se nos esparrama todo. A ver se non temos que meter música de tensión. Podemos meter, metede. Pinto, a verdade é que a pinta ten a boa. Eu quero meter con el, pero non teño Si, no, argumentos. ten boa pinta, ten. A ver, no, bueno, igual ainda liamos, Trémelle o pulso. Ahí está, Un aplauso! A verdade é que salió moi ben. Un aplauso. Moi rica. Bueno, deixámosche aí. Vamos, Imos ver o de sí. Lucía. Ahí está. Vente por aquí. Ui, este tampouco non se queda atrás, Mira, non sabes Este nin nada. non se queda nada reducimos atrás. que parece unha melaza. Ai, Queda sí, riquísimo. Vou ao Isto forno para coller as mollar aí, patacas. As patacas tiveron pouco tempo, Como pan de carral. O vive tanto, tamén é de Oza, que tamén non hai bon Ten pan, razón, hai que tirar pola casa. En Oza tamén hai moi Mira as bon pan. pataquiñas tamén. Pataquiñas faltoulles un chisco Faltalles un de chisco. tempo, pero bueno. Están para comer que feitas están que estaban cocidas. Sí, efectivamente. Vale, pois nada, emplatamos aí. Poñemos un cachiño de costela aí para que coma a nosa convidada. Mira que blandinha está Ui, que que se me blandiña, desfai. logo pasaron as 2 horas, verdad? Piches, que velocidade. É unha maravilla, imos de pegar un aplauso tamén a Lucía, que ben o merece. Vente comigo, Elena. Vente comigo que se nos acaba o programa e así mentres eles van xa preparando os seus platos, colócate por aquí. E xa sabedes que nos falta unha pregunta de concurso. E vai ser sinxela. A ver, que receita emprega Xulio na... Que cervexa emprega Xulio na súa receita? Rubia. Rubia ou loira, ou rubia galega. Podes decir loira, sí. Sí, loira, rubia. No, pero a cervexa podes chamar loira. Decide como que irades que vos imos entender. Bueno. Rubia ou loira. Eso E 50 A euros. negra non, a outra. A ver, Lucy, vente para acá que se nos Buah, acaba o tempo. Eso ten un brillo. No, ten boa pinta. Valle Sí, dando, sí, sí. valle dando. Va a estar. Calpo. Valle dando, Elena, aquí che meta máis cobiza primeiro. E xa só o teléfono. Chama, perdón. Manolo de Ourense. Manolo. Dime. Así me gusta a enerxía. Que receita vai gañar hoxe? Cal lle meterías ti primeiro o dente? Rubia. A rubia, vámonos facer ben, Manolo. A ver, vouche facer a pregunta, vale? Que cervexa usa Xulio na súa receita? Rubia. Moi ben! Venga, 50 euriños que se van para Ourense, un bicazo grande. Pues muchas gracias. Gracias a ti por vernos. Gracias. Estáis y toda, Veña Elena, biquiño. Veña Elena, que temos que resolver o programa. O problema. Vou coller as mans dos nosos intrépidos cociñeiros. E chegou a pregunta final. Xa probache os dous pratos. Deliciosos, un pintón, a verdade. Sí, E quen gaña hoxe o a voltas co prato? Estou moito ou en Begoña? dudas, moitísimo en dudas. Ela faise interesante. Pero eu creo... Julio, non te parece mal, Non, verdad? eu estou de acordo. Estou de acordo O contigo. permiso de Xulio gana
Lucía Vázquez! Xa vedes, todos os días cociña deliciosa. Así que mañá, moito máis. Gracias por estar aí. Quedades con Hora Galega. Queremosvos un montón. Chao! Sentado, cara desfamiado, pratos en alto, chega o